Oye, pero mira, la cara como tengo esa otra. Espérate, Raquel, ahí te claro, estoy Bueno, para eu que tengo, non tengo unha posibilidade para para que se están moi centrados con o que igual que va fresco y bueno, un poquinho máis a dereita aí sí, perfecto pero sí, es un poco o sea, es que esto está súper enfocado de aquí ¿por qué? Bueno, de esta forma no importa pero bueno, tampoco importa moito que o rollo o sea que se queda desencontrado, no, mira para la derecha que non ten opción de diafragma ni nada pero sí que raro porque siempre esta parte de interna sucia no está penso que non penso que igual non tengo que no dedo pero así aparentemente non esto enfoca todo por igual sí, sí entonces no sé puede taparse para que enfoque para presión no, me parece está micro abierto cuando estuve Dani fue un día no voy a escribir ahora sí era un job última vez un poco se va a estar desenfocado igual un poquillo para adelante
Y es últimamente, es conocimiento. Y es el y antes se lo dijo, ¿no? Y antes se lo dijo. Y a cómo se llama ya es peor ya. Una cosa. Cada día menos. Cada día menos. ¿No? Y esa es la religión. Yo para hacer fotos de cada día. Pero claro, esto es A cada trabajo.
Ya, joder. ¿Qué pasa? Que están cambiando ya, ¿ves? Claro. Crea algo. Joder. Soy la primera. Ya lo entiendo. No, pero el propósito. Con vosotros. Pero bueno, Tampoco odia que vino quieren un plato. está tapando. Pues bueno, moi boa tarde a todos e a todas. O obxecto da comparecencia de hoxe presentar o proceso de primarias da Marea. O proceso de primarias que dará comenzo esta noite ás 00 horas, ás 12 da noite, cando se abrirá o prazo para a presentación de candidaturas, tanto candidaturas á Presidencia da Xunta como candidaturas ás listas provinciais para a candidatura ao Parlamento de Galicia da Marea, non? Bueno, eu creo que ahora explicaremos un pouco máis detalladamente cal é a estructura destas primarias e cales son, digamos, os fitos principais do calendario, pero, bueno, a mí me gustaría destacar, ¿no?, que se presentan en principio como unhas primarias abertas, es decir, as que se pode presentar calquera persoa, co simple requisito de asinar o de incorporarse ao censo, ese censo que parte dos asinantes do manifesto dos alcaldes, por tanto, dos asinantes para acudir á Constituinte de Vigo do sábado pasado e que permanecerá aberto ata poucas horas antes da votación, non? Calquera persoa, repito, poderá presentarse tanto a candidato a Xunta de Galicia, reunindo os avais necesarios, como
incorporarse a candidaturas por as distintas provincias, tamén cun número de avais de 15 avais, non? Por candidato ou candidata, non? Eu quería salientar que o xeito no que están estructuradas estas primarias, a pesar de ser primarias abertas e, por tanto, consistir, evidentemente, nunha elección, están planteadas como un proceso cooperativo, non? Un proceso onde se poden presentar diferentes listas, pero digamos que o sistema electoral permite que as diferentes listas obteñan representación proporcional. Por tanto, se trata de un sistema inclusivo, o que se trata que as diferentes sensibilidades que están presentes en Marea obteñan representación nesas listas e se vexan reflexados nesas listas e que incluso haya intención das diferentes sensibilidades de colaborar a hora de realizar estas candidaturas e, por tanto, non plantealas, digamos, como un proceso de competición, sino como un proceso de cooperación, de colaboración, para que o resultado final sexa o máis acaído posible. Isto significa que sexa o máis plural e que tamén garantamos a representatividade territorial e a solvencia técnica das persoas que finalmente integren esa lista. É dicir, que a nosa intención, a nosa esperanza e a nosa seguridade é que va a sair unha lista moi potente, ou 4 listas moi potentes para o Parlamento de Galicia e que podan conformar un grupo parlamentario tamén forte que sirva de apoio, agardemos, ao futuro goberno da Xunta de Galicia e o futuro presidente da Xunta de Galicia, que estou seguro que tamén sairá destas primarias, non? Sen máis, vos deixo con Estela. Estela forma parte da Xunta Electoral da Marea, elexida este sábado na Constituinte de Vigo, que vos explicará un pouco máis detidamente as diferentes características deste proceso electoral, así como o calendario. Boas tardes, gracias. Un pouco no que viña dicindo Xulio, nos como Comité Electoral o primeiro que elaboramos foi un regulamento para garantir a transparencia e a limpeza do proceso. Nese regulamento indicamos o procedimento que van a seguir os candidatos, os avalistas e incluso os votantes, e os prazos que establecimos, que ademais van a ser curtos porque debido ao adianto electoral se nos achica todo un pouquiño. Eu, se queredes, vos digo en datas. O regulamento vai a estar colgado, está colgado na páxina de Marea Constituinte, e dende a páxina de Marea tamén se pode acceder a él. Nesta páxina o que vades a topar aparte o calendario e todos os formularios que son necesarios para cumplir os requisitos, tanto como candidato a presidente da Xunta como para candidato ás distintas listas provinciais. Primeiro, o tema de quen forma parte do censo. O censo é aberto. Os únicos requisitos que pedimos para formar parte dese censo é ser maior de 16 anos, ou telos cumplidos antes da data do peche, que neste caso o censo se vai pechar o día 13 de agosto, ter residido nos últimos 5 anos en Galicia e firmar o manifesto dos alcaldes, o manifesto que xa tiñamos colgado. O censo xa está aberto tamén para todos aqueles que se queiran inscribir. E despois, o tema de datas, que o mellor é o que máis vos interese, hoxe ás 12, o venres día 5 empezaría o prazo para a presentación de candidaturas. Para isto vamos a dar un prazo de 5 días, o sea, remataríamos o martes pola noite. Despois, a fin de semana, dende o sábado 13 ao luns 15, ese sería a campaña de primarias das distintas candidaturas, e os días de votación van a ser o martes 16 e o mércores 17 de agosto. A votación vai haber dúas modalidades, o sea, vai a ser telemática nos dous casos, pero vai a ser presencial en distintos locais que habilitaremos, polo menos garantindo as 7 principais cidades que se sean locais de votación. Vai a ser telemática igual por ordenador, pero vai a ser asistida, vai a haber xente que lle bote unha man aos votantes. No caso de que asa xente que non poida asistir a esas mesas, pois porque se atopa fora do lugar de votación, temos a modalidade de voto telemático que vai haber que solicitalo. Para iso tamén hai uns prazos establecidos que atopades no regulamento. Nos o que temos pensado é, unha vez rematado o proceso, o sábado día 20 de agosto será a proclamación definitiva das candidaturas de Marea para o Parlamento de Galicia.
No tema de requisitos para formar parte da candidatura ou para ser candidatable a presidente da Xunta, bueno, vai haber dúas eleccións, o sea, dúas eleccións paralelas. Por un lado, o candidato e por outro lado as listas. Para ser candidato, o sea, como a circunscripción é nacional, vaise precisar ter 100 avais, polo menos de 20 de cada provincia. O sea, 100 avais, quero dicir, non vai a ser unha carreira por ver quen ten máis ou menos avais no caso de que haxa máis dun candidato, van a ser 100, ni máis ni menos. E no caso dos candidatables, para as listas, precisan de 15 avais de 3 concellos diferentes da provincia pola que se presente. Despois, o que queremos garantir é o sistema de paridade, o 50%, co cal as listas van a ser en cremalleira. O sea, de feito, o sistema de votación tamén vai a ser así en cremalleira, vale? Non vai a haber posibilidade de que salgan, si, elegidos máis homens que mulleres. E despois, eu creo que así o grosso do que o regulamento, máis ou menos, é ese. Se queredes facer algunha pregunta ou algunha dúbida, creo que expliquei máis ou menos todo, non? Calendarios e o sistema de votación. Pero, bueno, de todas formas, iso na página xa podedes acceder ao regulamento e aí está todo explicado, ¿Preguntas? ¿Cuestiones? Los candidatos el 20, entonces. Sí, a proclamación definitiva sí, porque ademais o día 22 é a data límite para inscribir as listas ante a Xunta Electoral, vamos. Y bueno, esperáis que entonces en este proceso se entren dentro del censo, firmando previamente el manifiesto, las personas que ahora mismo están fuera, que serían los de Podemos. Que entre calquera persoa que cumpla os requisitos, residente en Galicia, maior de 16 anos ou residente nos últimos 5 anos en Galicia. Evidentemente, as persoas de Podemos que aínda non asinaron, ou pode haber persoas militantes do resto dos partidos que aínda non asinaron tamén, pois evidentemente teñen o censo aberto hasta o día anterior á votación para incorporarse ou hasta o día límite de presentación das candidaturas si queren candidatarse, non? Por tanto, si, o censo está aberto e durante estes días pues, seguiu incorporándose xente a ese censo despois da Constituinte de Vigo. En todo caso, sería que los esperáis o les vais a hacer un llamamiento específico a alguna persona en concreto de Podemos o a los militantes de Podemos en general. Martiño, especialista en Podemos. No, que un pouco era a desdramatizar a pregunta, non porque fora dramática, sino porque xa no propio acto de Vigo sábado e no que é xa o censo que en apenas de días que se foi configurando, que nos agardamos que se amplíe xa, hai moita xente inscrita en Podemos que participou, non? Entonces, nos o que sí que reivindicamos, porque entendemos que é un espazo en condicións de igualdade, que haxa unha amplia participación e ese é unha porta aberta tamén para a xente Podemos que de momento ten amosado a súa aposta pola unidade popular pero non ten participado. Entendemos que o ideal é este espazo de primarias que se lanza para que todo o mundo poida de alguma maneira participar en condicións de igualdade e para que logo non estemos co dilema de abrir non sei que negociacións en base a non sei que peso, non? É dicir, este é o espazo democrático para participar, para candidatarse, para de alguna maneira reflectir a pluralidade do que se está a construir e é por eso que hai días e que nos facemos ese chamado, esa porta aberta a que a xente que aínda non asinou o manifesto dos alcaldes que o faga para participar e iso inclúa a toda a xente dentro do convencemento de que xa o propio sábado e durante estes días hai moito inscrito de Podemos que está a participar porque entende que o espazo natural de confluencia é a marea en condicións de igualdade e non en base a dinámicas bipolares. Ahora mismo el censo total, ¿cuánto sabéis del dato? O sábado iban 2.500 Sí, xa había máis. o sábado, pero xa debe haber máis e máis que haberá para participar nas primarias. Sí, deben dar pretos a 2.800 polo menos, sí. Entón, entendo que o bo sería que fose unha participación moi contundente, non para, non sei, acabar todas as voces que poida haber discordantes co proceso.
Non, nos encetamos un proceso no que non detectamos voces discordantes, detectamos generosidade, detectamos que todo o mundo estivo disposto a diluir as súas posicións de parte nese espazo, e este é un paso máis no que podemos seguir camiñando, e entón, polo tanto, nos facemos esta aposta dentro do convencemento de que o espazo superador, o que foi a coalición de En Marea, que é unha demanda da xente, que non se lle obriga a ninguén a renunciar ás súas posicións de partida, nin partidarias, nin de plataformas, pero sí que de alguma maneira se habilita un espacio igualitario para poder participar, ¿no? E eu creo que esa é a filosofía de fondo, que vai máis alá de debate sobre fórmulas xurídicas. É dicir, este é un espazo unitario dende a diversidade, en condición de igualdade. E se hai fórmulas partidarias ou forzas partidarias, como pode ser ECO, Espazo, a Nova Esquerda Unida, que decidiron de alguna maneira desarmar as súas posicións partidarias neste espacio e participar en condicións de igualdade con xente das mareas municipalistas, xente do Foro Galego, eu creo que ese debe ser o espazo a defender, porque é superador do camiño que vimos facendo, porque creemos que é a maneira, de alguna maneira, de ter o potencial suficiente para poder disputarlle a presidencia da Xunta ao señor Feijóo e as políticas do Partido Popular, que tanto dano levan facendo nos últimos anos o conxunto do país, non? E é por eso que facemos esta aposta, non é unha cuestión caprichosa, é unha cuestión de construir dentro da diversidade un proxecto potente e que teña tamén pois, unha unidade no que son os dereitos de todos e todas os que ali participan. Pero o caso que Carmen Santos leva 2 días dicindo que quere manter a súa marca, non diluirse, e de feito están empezando o seu propio proceso de primarias. Tamén falaba de convocar unha reunión. Se sabe algo destas negociacións? Para ir diversificando especialidades. Vamos a ver, o proceso do que van a sair as candidaturas de En Marea á Xunta de Galicia e ao Parlamento de Galicia é este. Non hai outro proceso. Non vamos a, digamos, a volver, ¿no?, cara atrás e a establecer unha negociación entre cúpulas das cales en unha mesa nos sentemos e repartamos a candidatura. Este é o proceso. E non hai, digamos, outra posibilidade de entrar na candidatura de En Marea para as eleccións ao Parlamento de Galicia que este proceso. Eu creo que en Podemos houve unha consulta cidadá, unha consulta que por amplísima maioría uniu, digamos, a súa voz, a voz de En Marea, as que xa estaba dentro de En Marea, e pediu o 75% dos inscritos que votaron incorporarse a un proceso que estaba en marcha e que tiña unhas reglas e unhas características, non? Este é o proceso, estas son as reglas, estas son as características que aprobamos o sábado, e agora eu creo que o que ten que facer a Secretaría Xeral de Podemos e Podemos Galicia é decidir se fai caso ás súas bases ou se non. E eu creo que non me cabe outra cosa na cabeza que a dirección galega de Podemos fará caso ás súas bases. Entendo que o espírito o que se convocan as consultas é o espírito de cumplirlas, non? Por tanto, eu creo que non hai espazo, non, para dous procesos, non hai espazo para barallar candidatos e candidatas saídas de dous procesos diferentes, ni desde logo hai creo que sería, non, un paso atrás, non, na fórmula en que construímos a unidade popular, en que construímos a confluencia, que un grupo pequeno de persoas se volvan a sentar nunha mesa e repartan candidaturas. Esa foi unha fórmula do pasado que deu os resultados que deu, en algúns casos para algunhas cousas moi bons, pero que a xente quería superar, non? E, por tanto, nos estamos aquí presentando a fórmula para superala. Non vai haber negociacións, entón, por lo que entendo. Diálogo aberto, evidentemente, incluso axudar. Pero non negociacións para repartir nada, non está previsto. A coordinadora provisional saída da asamblea do sábado onte dixo claramente que non hai espazo para esa negociación, porque, repito, sería ir en contra dos acordos que máis de 1000 persoas presencialmente tomaron o sábado en Vigo, non? E, por tanto, nós, como parte da coordinadora, non estamos legitimados para ir en contra deses acordos, porque estamos mandatados por un corpo, digamos, político moito máis amplo que as 10 persoas ou 11 persoas máis 3 alcaldes barra persoas que se sentan nesa mesa, non? O cal, pois, eu creo que non hai espazo para tal cousa. Entonces, o diálogo aberto é para... Non,
pois incluso para axudarlles a facer as listas, para axudarlles a buscar avais, para completar as súas listas se queren que sexan máis diversas que só de militantes de Podemos. Repito, este é un proceso colaborativo, a semellanza do que se fixo aquí na Marea Atlántica nas municipais, onde unhas candidaturas lle buscaban avais a outras para completarlos, para que todo o mundo pudese presentarse e para que todo o mundo participase en condicións de igualdade e de fraternidade nunhas primarias que non deben ser non unha batalla, sino un proceso colaborativo de conformación dunha vontade colectiva, non? E, por tanto, en ese marco, o diálogo todo, pero digamos que eu creo que non estamos no tempo de negociacións entre cúpulas, estamos no tempo da participación da xente que quera facer. Ayer mismo, la Dirección Nacional de Podemos, que la voz autorizada en Galicia, Carmen Santos, no temen que se pueda producir una ruptura abierta con la elección de Podemos. Isto é unha cuestión conceptual. A ver, eu non me quero poñer nin poético nin metafórico, non? Pero isto é como un arco da vella. Hai un arco da vella en moitas cores, no arco da vella, pero hai un arco da vella, non? E entón o que estamos a construir un espazo en pé de igualdade. Nos non criticamos outras visións nin outras opinións, son lexítimas. O que pasa é que entendemos que teñen un difícil encaixe, como se o arco da vella de repente lle queres quitar unha cor e decir, bueno, esa cor vai en paralelo e logo se negocia co resto do arco da vella. Claro, eso establece unha cuestión de, por decirlo de alguma maneira, agravio comparativo, porque o resto das cores, que van a decir? Que foron xenerosas, que aceptaron un espazo único, que diluíron as súas posicións partidarias, que aceptaron o espazo das primarias, que aceptaron un modelo cooperativo, o que van a decir mal negocio co resto do arco da vella. Entón, claro, é unha cuestión conceptual. Nos non entramos en que pode haber outras opinións e son lexítimas. O único que intentamos é buscar un espazo de igualdade de oportunidades e de coherencia. Entón, se de alguma maneira legitimamos que unha das cores vaya por fora, faga o seu proceso en paralelo e logo negocie en base a que é unha cor máis bonita que a do resto das cores. É que esa é a cuestión, en base a que e en base a que pesos. É dicir, de alguma maneira estás a deturpar o espazo de igualdade de oportunidades e iso vai máis alá da fórmula xurídica, é dicir, é unha cuestión conceptual. Este é un espazo que comenzou xa no 2012, que se foi agrandando, que o goberno da cidade dende a diversidade, pero nos vimos desa experiencia na Coruña, en Compostela, en Ferrol. Ali a xente ten diferentes orixes, diferentes militancias partidarias e a ninguén se lle obriga a facer renuncia das súas orixes, porque iso é o que enriquece. Pero evidentemente participaron dun mismo espazo de primarias, elixiron os candidatos e cando eu, por exemplo, en Santiago ou Xulio en Coruña falamos en representación da Marea ou de Compostela Aberta, falamos en representación do conxunto, porque foi un proceso unitario, un proceso de igualdade de oportunidades. O resto de lecturas son lexítimas, pero son difíciles de explicar en ese espazo de igualdade. Se a mí se me remitís un último apuntamento. Perdónade a metáfora. É que eu sei que hai unha gran demanda de unidade popular para poder cambiar todas as cousas. O que pasa é que esa demanda de unidade popular, de alguma maneira, non pode justificar calquer formulación do espazo. Ten uns límites. Eu sempre digo que a generosidade non se pode confundir coa sumisión. Eu creo que se falamos de negociacións e de chegar a acordos, etc., houve un momento, é dicir, nos co manifesto de hai un mes e pico abrimos ese momento de negociacións, hubo un montón de actores que estiveron negociando durante 2 semanas, deixándose a pel, botándolle horas, e chegaron uns acordos eses actores. Eses acordos foron refrendados por unha asamblea. Por tanto, ese momento, o momento de negociar, se estivo aí, rematou o sábado. E o sábado se abre outro proceso, o proceso de conformar unha candidatura forte para lutar pola Xunta de Galicia e para facerlle frente ao Partido Popular neste país. Niso é do que temos que estar falando. Temos que estar falando de que programa vamos a levar a esas eleccións autonómicas, de tanto dano lle fixeron estes últimos 7 anos e pico de goberno do Partido Popular no noso país, de como os problemas que hai 7 anos tiña o noso país seguen sendo exactamente os mesmos, se non peores. É dicir, falamos do sector pesqueiro, falamos do gandeiro, falemos desa xente moza que se ve obrigada a marchar porque non ten expectativa laboral, falemos de precariedade, falemos de perda demográfica, falemos de perda de peso político de Galicia no Estado,
Eses problemas siguen estando aí, e diso é do que temos que estar falando. Por lo tanto, o resto, eu creo que nestes momentos é extemporáneo. Non hai, digamos, xa espazo porque quedan menos de 2 meses para as eleccións, e o que temos que facer é transmitirle a xente que temos unha candidatura e que vamos a ter unha candidatura preparada para gobernar este país. O resto eu creo que simplemente non contribuir a darlle armas aos rivais políticos. E xa está. Moi ben, algo máis? Pois moitísimas grazas. Moitas grazas por vir. Qué cabrón. Qué cabrón. ¿Qué le vas a pasar? Eu que iba a decir 3.000, porque tiña votos 2.800. Pues sí, non sei quen preguntou o número de inscritos, xa estamos polos 3.000. 3.000. Como está pedido? Pazos. Non veña? Claro, porque te mirei por ver No, bueno,